Ola, amigas e amigos, chamo-me Abraham Cupeiro, son o coordinador do E-Delegado do Conservatorio da Coruña. A través destes vídeos, pois vamos a mandarvos moitos ánimos para poder levar mellor esta situación. Hoxe vamos a contarvos unha historia de fai miles e miles de anos, na que un pastor estaría polo monte paseando e cunha palliña na súa boca, deuse conta que se soplaba por ela podía facer un son. Vamos a facer unha cousiña para que fagades na casa. Facedelle un corte así como unha puntiña de flecha. Védelo. Vese ben? Sí. Por aquí. Vedes, non? A ver se podo... Aí o vedes. Como unha puntiña de flecha. Vai soar máis forte. De acordo. Este pastor deuse conta que se a palliña era máis grande, o son era máis grave. E se a palliña era máis aguda, o son era máis... Se a palliña era máis corta, o son era máis agudo. E así conseguiu facer unha escala musical. O conto é que chegou á súa tribo todo contento. E lle dixo ali a un que tiña moita visión comercial: bueno, fixe un instrumento musical, pero bueno, iso que é? E dice: bueno, mira, con un obxecto como unha palliña podes facer música. Volvolo a repetir, machacades un pouquiño a punta da palliña, facedes un cortiño así, eso, como unha puntiña de flecha. Ah, vedes? Agora vese ben. Soplades. E funciona. O problema de isto que lle dixo da tribo, dixo lle: oye, pero ti tes un problema, ti cada vez que cortas o instrumento quedaste sen el. Vamos facer un mecanismo polo cal cada vez que levantemos un dedo acortaremos o tubo. E como cortamos o tubo? Mediante un furado. Vedes como os fago? Doblo por aquí, fago así. Vamos facer un modelo cuarentena, ¿verdad? Que va. Esto é moi divertido, podedelo facer na casa. Vedes como lle fixen uns furadiños? Vedes? A ver se soa. Vedes que é moi fácil de facer e soa. Este fixo o modelo que permitiu que chegou aos nosos días, é dicir, faceron os furados para que se acorte o tubo e así, cada vez que levantamos os dedos, o instrumento faise máis corto, polo tanto, faise máis agudo. E cando queremos que se faga grave, simplemente volvemos a tapar e a palliña recobra toda a súa lonxitude. Teño aquí unhas un pouquiño máis preparadas, que as que se poden facer, se queredes indagar máis, inda máis melodías. Podedes facer un instrumento moi sinxelo na vosa casa. Ata a vindeira semana.